Baixo o título Everyday's a Training Day, a Asociación Integrados de Amicos lidera un proxecto para a promoción de hábitos de vida saudable, inclusivos e accesibles. A iniciativa enmarcada no programa Erasmus Plus terá unha duración de 15 meses e dividirase en dúas fases. A primeira céntrase na investigación de boas prácticas no deporte e no ocio para recollela nunha guía de recursos que será difundida a través das redes sociais. En segundo lugar, desenvolveránse unha serie de obradoiros para profesionais de atención á mocidade ou persoas con necesidades especiais. Entre os resultados, agardamos facer unha investigación a través dunha enquisa que repartiremos entre chicos con discapacidade, persoas traballadoras da nosa entidade e outras entidades locais, tamén de Barbanza. Nesta investigación recolleremos algunhas alternativas que xa existen, opcións de actividades xa inclusivas, accesibles, baratas, que tamén é accesible para estas persoas con discapacidade e para a cidadanía en xeral. O obxectivo é concienciar a sociedade da necesidade de contar con espazos accesibles para o exercicio físico para que persoas como Miguel, que participa no proxecto, poidan practicar deporte adaptado en diversas disciplinas. Hacemos campo, piscina. El año pasado, en 2023, fui campeón internacional de artes marciales. Hacemos remar, que es un proyecto que se acabó de recogida de playas. Vamos los fines de semana integrados, vamos a tomar algo por ahí y a ver partidos, baloncesto, piscina. Toda a información recollida darase a coñecer nun evento piloto que terá lugar en xuño en Macedonia do Norte, que marcará o inicio dunha serie de sesións a nivel europeo que rematarán en Boiro no mes de outubro.